Ola! Hoxe veño a contarvos algo moi importante. Algo sobre o que imos traballar ao longo deste curso, pero tamén do que ven. Trátase dos Obxectivos de Desenvolvemento Sustentable, ou dos ODS para os amigos, vaya. Que todavía non sabedes o que son os ODS? Pero non pode ser. Os Obxectivos de Desenvolvemento Sustentable son froito do consenso de 193 países que, convocados polas Nacións Unidas, estableceron unha folla de ruta da sostibilidade por 15 anos, a Axenda 2030. Así que nos xa imos con algo de retraso. Estes obxectivos son 17 e teñen 5 focos: persoas, planeta, prosperidade, paz e alianzas. Se traballamos en rede e sumamos esforzos, podemos chegar a ser a primeira xeración que pode contribuir a un verdadeiro cambio para o noso planeta. Tentámolo! Pero, queredes saber cales son eses obxectivos? Pois prestade atención e xa veredes que volo vai contar. Chis, chis, plof, plof, chis, chis, plof, plof. Obxectivo 1. Porlle fin á pobreza en todas as súas formas en todo o mundo. Obxectivo 2. Porlle fin á fame, lograr a seguridade alimentaria e a mellora da nutrición, promovendo a agricultura sostible. Obxectivo 3. Garantir unha vida saudable, promover o benestar para todos a todas as idades. Obxectivo 4. Garantir unha educación inclusiva, equitativa e de calidade e promover oportunidades de aprendizaxe durante toda a vida para todos. Obxectivo 5. Lograr a igualdade entre os xéneros e o empoderamento de todas as mulleres e todas as nenas. Obxectivo 6. Garantir a disponibilidade de auga e a súa ordenación sostible. Obxectivo 7. Garantir o acceso a unha enerxía asequible, segura, sostible, moderna e para todas as persoas. Obxectivo 8. Promover un crecemento económico sostido, inclusivo e sostible, o emprego pleno e productivo e o traballo decente para todos. Obxectivo 9. Construir infraestructuras resilientes, promover a industrialización inclusiva e sostible e fomentar a innovación. Obxectivo 10. Reducir as desigualdades en e entre os países. Obxectivo 11. Lograr que as cidades e os asentamentos humanos sexan inclusivos, seguros, resilientes e sostibles. Obxectivo 12. Garantir modalidades de produción e consumo sostibles, reducindo a nosa pegada ecolóxica. Obxectivo 13. Adoptar medidas urxentes para combater o cambio climático e os seus efectos. Obxectivo 14. Conservar e entregar de forma sostible os océanos, os mares e os recursos mariños para o desenvolvemento sostible. Obxectivo 15. Protexer, restablecer e promover o uso sostible dos ecosistemas terrestres, efectuando unha ordenación sostible dos bosques, loitar contra a desertización, deter e reverter a degradación do terreo e poñerlle freo á perda da biodiversidade. Obxectivo 16. Promover sociedades pacíficas e inclusivas para o desenvolvemento sostible, facilitar o acceso á xustiza para todos e todas e crear institucións eficaces, responsables e inclusivas a todos os niveis. E finalmente, o obxectivo 17, revitalizar a Alianza Mundial para o Desenvolvemento Sostible para lograr un cambio definitivo. Suma este. Comeza a nosa aventura! Obxectivos de Desenvolvemento Sustentable e espazos para a concienciación.